eu quero preparar un fantástico prato, moito queixo, touciño entre febrado e boi de mar. Creo que vas a estragar botas maravillosas, 1000 programas e aínda non te vi abrir un pan, Un prato ideal, un prato co que nolos dous poidamos festejar un día especial con todos los galegos. Un prato ideal, ti non o podes cociñar. baixame a terra xa, Estou fatal, estáme dando alerxia a alfombra. Estás vendo? creo que é a área do deserto. É a cúrcuma ou algo. A área do deserto. Pero, muller, Ei, tranquila. pero que facedes? Isto que hoxe non hai programa. Que pasa? Que pasa? Xul? Home, vos vistes? A ver, hoxe non... Hoxe... Estamos de celebración. Temos que celebrar o programa Vamos, 1000. estamos de celebración, pero Estamos de programa isto non se 1000. falou. Isto non se falou. Pero como non se falou, a ver... Isto é o programa 1000, nós temos que... Claro, hai que sei. facer unha actuación especial. Claro, porque non viña aquí en Barreiros, entón nós decidimos que, bueno, Tenemos que facer solucionar algo. isto. Vamos a ver. Non vine aquí en Barreiros. Non estaba Begoña onte por Portugal adiante buscando a Kim. Ai, pero iso trazáchelo ti con ela, eu non sabía nada. no, Recibimos ela- noticias e nos deixarnos programa 1000. Hai que facer algo, Claro. saída. Se vai, botámonos ao Dámonos monte. todo, dámolo todo. Eu non sei se vos adiantastes demais. Non sei. Pero a ver, sabes algo que nós non sabemos? Eu sei algo. Eu sei algo, pero... Mira, Pero non antes sei. de nada temos que saudar a xente porque sí, estamos no programa 1000 do Abondo Escoplato. Vamos. E temos con nós hoxe aquí acompañándonos a Xonte Meixera, a Coco Mariña, a Xulio Mato, a Rocío Barrio, a Merchi Rodal, a Lucía Vázquez, e a Fanny Colmeiro, un aplauso para eles. 1000 programas con todos e todas vos. Claro, ahora temos un problema. Claro que temos un problema. Temos un problema, é que a nós mandáronnos facer isto. Pero que facemos, Raúl? Agora que facemos? Pois Porque agora... estásenos mezclando moitos conceptos. Moito Vamos a ver, concepto. Kim non pudo vir. Bueno, pois se Kim non puido Kim vir... non pudo vir, pero mandou a unha prima irmá por parte de pai, Que? que é a que nos vai pedir unha receita. Entón, a ver que nos pide Xaquina Barreiros. Hola, boa tarde, Galiza. Eu sou Xaquina Barreiros, prima irmá de Kim Barreiros. Foda-se, pá. A ver se me facedes un bo bolo da festa. Un bolo que eu podo levar á miña casa. Que veña Kim e que o celebremos tocando acordeón. O que quero é un pastel que sea parecido a un molotov, a un pudín, a un amor de chocolate. Non sei, a ver se sodes capaces. Ou aí, ahora o programa, quero ver, a ver o que me facedes. Son moi exigente. Vamos. Eu non sou de Setúbal. Nós somos de Arca da Praia. Foda-se, pá! Aplauso para Xaquina Barreiros, que está con nós. Toma. Hoxe sí, movimento, hoxe. Xaquina Barreiros. Vale. Xa está, que isto é para cociñar. Bueno, hoxe vai estar con nós Xaquina Barreiros, Ro. Xaquina Barreiros, que a cara faisenos un pouco familiar. Sí, só un pouco, non sei de que será, pero sí. No, agora mesmo non caio. E supoño que Xaquina quererá, pois, as súas receitas. Supoño que sí. A ver. Bueno, imos a ver que nos trae o meu equipo que estou comandando aquí, o equipo Laranxa. Cal é a vosa proposta? Bueno, unha torta moi especial. Unha torta que é unha versión da mítica torta Sacher. Esa de chocolate. Esa de chocolate. E por que dis que é unha versión? Porque a facemos nós é unha torta Sánchez. En serio? O sea, estivo pensando o chiste. Ese chiste. Sánchez. É unha fantasía. E ti dirás, Rocío, que leva? Que leva a torta Sánchez? Pois mira, leva un biscoito de chocolate super rico, super jugoso, super humedito. Leva Leva confitura de amorodos, leva almidre. Unha marmelada impresionante de amorodos, sí. Pois está moi Despois, bonito. chocolate, moito chocolate. sí. por moito dentro. chocolate, chocolate. por dentro. Son 4 pisos diferentes e todo. E todo que se gane. Cada bocado
é unha fantasía. Credes que con iso ides conquistar a Shakira? Seguro, Non sei. segurísimo. Sí, Non sí, sei, sí, sí. esperamos que sí. Sí, sí, sí. Esperamos que sí, porque ten pinta de chocolateira. Ou polo menos de estar como unha chocolateira. Eso é certo, cañotas. Así está como teiteira, pastelado. O lado laranxa, bueno, pinta que quere facer algo impresionante. Pero atención, señoras e señores, porque hoxe o equipo das mulleres o lado gris está comandado por Merchi, Lucía, Fanny, aplauso para elas. Que ides facer para conquistar a grandísima Shakina? Pois como o equipo laranxa vai facer unha torta Sánchez, nos pensamos en facer unha torta a la raz. No, eu non o pillo, eh? No, ti no. No controles mi forma de peinar porque esto está ya todo está todo controles. Vale, xa vos digo eu que aos 2000 non chegamos, así. Así non con estes chistes. Non, veña, que vai ser entón? Vai ser unha torta con moitísima froita, co mellor biscoito de chocolate, que polo menos eu... Biscoito de chocolate, no! Ah! Error, que dices? Que? Co mellor biscoito, Vale. punto, que sei facer. Que sabes facer ti? É a mellor crema pasteleira aromatizada hoxe con té matcha para darlle cor. Te marcha? Té matcha. Iso é verde. É un E vamos- biscoito suizo. E vamos a rematalo con merengue e moitos froitos vermellos. Mira Vai pa aí. quedar fermosísima esta Moitísima torta. froita aí, eh? Moitísima froita vai levar. Pois, señoras, señores, as 1001 tardes, as 1001 noites do Voltas co Prato, vamos cociñar Rocío Barrio, así que Tocará marchamos xa, non? co equipo gris. Vamos para lá, veña, a ver. Ostra, e veña merengue. Veña, por onde empezamos? Porque entendo que o primeiro que ides facer vai ser, pois, non sei, amoado. Ah, Merchi Rodal, claro, amoado Merchi. Amoado de biscoito. Amoado, vale. Que leva? Vamos facer, bueno, vouche explicar o que imos facer para que te des de conta. Temos 3 moldes hoxe. No, ahora ponos... Ven, se vea, non? 3. Pero que te iba a poñer é que van a ser así. Vai a ser unha torta Ah, ao revés. así. Pero a torta... Merengue, te imaginas merengue, froita... Sí, Como así? Crema pasteleira... sí, sí, sí. Espectacular. Sí, eu quero que gañedes vos. que Esto somos vai a o ser equipo. Vale, pois empezamos facendo biscoito. Entón, 6 ovos... 6 ovos. 6 ovos, home, e isto é a metade da receita, porque para todos eses 3 biscoitos precisamos despois outro modo. Claro, si necesitas máis biscoito, máis ovos, ademais, non? Sí, Perfecto. é a multiplicación por 2. Por 2 sempre. A xente da casa que nos chame, como sempre, é o 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato, xa sabedes que está aberto para todos e todas vos. Se queredes chamar, dicirnos algo, bueno, pois... Aturámosvos durante 1000 tardes e haberá outras 1000, non sabemos. Vos chamade, podedelo dicir, e ademais repartimos cartiños, como sempre vai haber 50 eurillos para a xente que está na casa. Moi atentos e atentas. Non o dixen antes. Non o dixen antes, espera. Seguídenos no Instagram, en @voltascoprato, porque non o sabedes, pero somos máis de 20.000. Xa pillamos a casi todos os programas da televisión de Galicia. Quédanos o Land Rover, vamos detrás tú, Roberto, cuidado. Cuidado que os vamos pillar. Lu, que vas facer ti? Mira, estou aquí plantexando un merengue suizo, Ah. que xa sabes que collemos as claras, poñemos o azúcar e con pouquiño de un baño maría, un pouco de temperatura por abaixo, sen que se nos calle, que non pase os 60 graus, imos a derreter o azúcar na clara e despois montaremos hasta que quede como unha nube. Que ten de especial o merengue suizo? Pois que é un pouquiño máis estable que o clásico merengue que facemos casi sempre nas casas, non? Que lle botamos un pouquiño de azúcar glas, montamos e despois engadimos outro azúcar glas. Este, como vai integrado xa e derretido o azúcar, aguanta un pouco mellor para ser cobertura de tartas, para facer recheos. Estable é o contrario do prezo do petróleo, non? Correcto. Correcto. Moi ben. Bueno, pois temos aquí estas dúas rapazas traballando. Como quedará isto? Vamos ver con Estefanía Colmeiro, que está por aquí detrás, Estefanía Colmeiro. Vide conmigo, vamos ver a Fanny, porque Fanny vai facer todo o relacionado coa maravilla, co que lle dá o toque, non Colmeiro. Co que lle dá o toque, pero bueno, teño as dúas rapazas traballando para min, casi. Claro, isto é como vai quedar o biscoito. Isto sí, Vale. bueno, o biscoito espectacular, Oh, Os biscoitos pedazo de biscoito. da raíña das tortas. Sí, sí, Os de Merche biscoitos Rodal, claro. que vamos. Exactamente. Van a ser 3
biscoitos, 3 alturas, dos, ¿vale? tres. Que os vamos a rencher con esa crema que están marchando, pero Claro, estálo mollando mollámolo con co xarope. de laranxa, De laranxa. Ah, que huele moitísimo a laranxa, que rico. Isto vai facer que o biscoito este moi molladiño. A ver, eu creo que todos somos todos somos un pouco fans de que o biscoito este húmido, no, porque se queda seco, pues efectivamente, non vai a dá ser un pouco biscoito de- para nada seco. E coa crema e coas froitas, vamos, biscoito gañador. Moi ben. Equipo gris vai lanzadísimo. Non sei por aí equipo laranxa, Rocío Barrio, se ten o nivel axeitado. Contanos. O equipo laranxa está esperando para te levades moita ventaxa. Está esperando para Claro, sair. porque nos estamos esperando para poder arrancar. Pero non é como empeza, é como acaba, Home, cañatas. eso é. A ver. Vamos a acabar, cierto. Mira, Vengo mal. vengo mal, eso. Mira, vamos a ver. Temos dúas ganas diferentes, vale? Que é unha ganaxe, unha cremiña que facemos con chocolate e nata, vale? Entón, mira, temos aquí o chocolate negro que vai ser, vamos a utilizar para cubrir. E o chocolate con leite que vamos a utilizar para facer unha ganaxe que despois vamos montar para ter unha cremiña Por dentro. e rellenar por dentro o biscoito. Entón, imos ter chocolate por dentro e chocolate por fora. Eso é. O chocolate no biscoito. Todo ben. Porque o noso biscoito merche sí que é de chocolate. O biscoito de que é? De chocolate. Aí está. Eso é. Entón, mira, estou quentando xa as dúas natas. Mira, aquí temos un pouquiño de xelatina en pó, que vamos a disolver. Sí, E esta para calé? Para dar Esta é cobertura ou para de dentro? Para que vamos montar despois. Porque temos que deixar dun día para outro na nevera, que xa temos aquí unha trampiña preparada, pero primeiro vou enseñar como facemos. Mira, vamos a levar isto a que nos ferva. Entón, Temos que- disolvemos unha Mira, pouca- disolvémoslo e deixamos que... Isto é un minutiño, enseguida empeza a espesar. Sabes Esto- cantidade, Xulio? Sí. Mais ou menos. Son 3 gramos de xelatina 3 que gramos pesou... de xelatina, sí que pesou puxo. Juan. Seguramente aparezan aí. Hombre, así está que aquí podedes al latín copelela. que se vai ver un peito. Ves co peito lobo, Aladín. Mi má, que por aí ten aí. Está frito un tigre. Non, vou dicir unha cousa. A latín lover. Bueno, mira. Ti viche a miña reiña, Un segundiño que me ferve. Mira como empeza a ferver a Xa nata, marcho. entón, ahora botamos. Botamos aí Botamos. o que tal, recordamos Claro. a xelatina en pó. Está a xelatina humedecida con máis nata e agora temos que deixar que ferva outra vez para que se activa a xelatina, vale? Ok. Entón, agora tan pronto ferva, Vertémolo aí. aquí. Esto vamos a poner en medio e vámoslo botar aquí. No Temos chocolate aí na con casa leite, os ingredientes recordamos, para que tomades nota. este é para o recheo. Para o recheo, para a xa crema de ferve. chocolate de dentro. Para Entón, dentro. agora o que facemos é, botámoslo para aquí, vámoslo deixar aí uns segundiños para que empece a ablandar o chocolate, despois xa vamos mesturar. Remexemos e listo. Vai. Tes pouco traballo, parece, non? De momento. Ainda nos falta outra. Vale. No, Vai unha ganaxe, agora é a segunda. Non sei, a fantasía do senxelo. Eu creo que o Eso. problema, o traballo vai estar aí atrás. Me dá a Claro, min. aí atrás xa temos a coca a tope, Vale, mira. Moi ben. Despois, Xoanqui, explica aí. Sí, a ver, eu estou facendo a mermelada de amorodos. Collín 400 gramos de amorodos, estamos picando agora, quitando o pedúnculo, ben lavadiños, e lle botamos uns 140-150 gramos de azúcar moreno, máis 50 gramos de azúcar branco, non? O metemos aquí no cazo e normalmente botaselle limón, pero o toque de laranxa mola moito tamén. Entonces voulle botar zume de medio limón e zume de medio laranxa, vou mesturar, que é o líquido que vai a animar a que se forma a mermelada. Animámonos Que todos non- con esta receita. Entón, Moi esta sinxelo, a mermelada tamén vai por dentro. A mermelada vai por dentro, entre bizcoito e bizcoito, sí, sí. Moi ben. Bueno, por mira, aquí eu creo Rocío, que está bastante claro, non? Ves, ahora xa temos o chocolate derretido, mesturamos ben, temos que taparlo con papel film e leválo para a nevera. Vale? Pasadas 12 ou 24 horas, vamos Dun a día ter... para outro, entón, Vamos a facémolo. ter algo así, mira, con esta textura, ves? Ah, así, pois moitísimo máis cremoso. Claro, isto é, ten Qué xelatina, rico. ten o chocolate... É unha cousa. Ule isto e despois ule o temacha. Eso. O miramos tomacha, todo o mundo sabe que é pasto. Porque é unha erva Hai verde, que é verde. confiar na Eso. manda cociñeira. Verde, A min, a priori, Mira, pues, esto- tampouco te crees que me chama moito o tema do matcha. A mí- Pero a mí confío tampouco. moito en Lucía. Entón, Lucía mira, lo di. mira, isto ahora, vámoslo montar 3 minutiños só. Vale. Entón, Pois- teño que ir montando porque co que falle falta. Deixoche montando Claro. e imos ver o que fai Coque. Seguidme, compañeiros. A ver, Coque, que ti aquí sí que estás aquí. Mira, moi bon. xa teño dúas capas de bizcocho de chocolate que mollei con este almibre que leva que estaban facendo eles, con canela, laranxa, cardamomo, con anís estrellado, o sea, que cheira que, vamos, unha O maravilla. biscoito ten que ir ben molladiño sempre. Ben molladiño. Puxelle unha capa de fresa, de confitura de fresa, Que é a que está facendo Xoanqui, que é a que para que está vexades na facendo. casa o proceso.
outra vez bizcocho, volvino a mollar, e agora estou esperando pola ganás para poñerlle unha capiña. Unha cousa, no vosso caso o biscoito non vai aberto, non? Parece que vai inteiro. Porque son así pequeniños. É un biscoito moi húmedo, con moito sabor, entón queda moi ben así. Se queredes facer o biscoito na casa, tamén van a aparecer aí as cantidades nun vira-vira para que vos animedes a pagades. Claro. Canto tempo de forno máis ou menos leva este biscoito? Pois máis ou menos que é pequeniño, uns media hora ou así. 25 minutos. Sempre hai o truco do palillo, sabes? Cal é o truco do palillo? Ese non falla nunca, porque cada forno é un mundo. Eu casi vos dicía unha cousa. Bueno, aparte de que o biscoito despois poñeremoslo no Instagram, non? Por se alguén quere. Teremos a receita no Instagram. Creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Eu creo que sí, Vamos Porque recibir vai alucinar. cun fortísimo aplauso a portuguesa máis internacional de todas. Que pase, se fai favor, Shakina Barreiros. Un aplauso para ela. Aquí, onde vas? Onde vas? Que pasa? Que pasa? Que pasa? Que pasa? A ver, Que tal, Shakina? esta é a prima... Muito ben. Prima e irmã por parte do pai. Sí? Sí? Tal cual, sí, sí. Como está? Moi ben. Muito ben. Muito bom. Muito bom. É como é que non veu Kim? Bicho, muito bom, porque estava ocupado tocando acordeão. Tiña moita xira. Sí, está aí. Tinha muita xira. Estava en Setúbal. Eu venho de Vila Praia de Âncora. Dixéchelo ben? Dixo-no ben? Dixéchelo ben? Sí, sí. Muy Ali ben. gostamos moito do bolo. Coñeceches a nosa Begoña porque andaba na túa busca. Sí, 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 pero non o vexo aquí. Bueno, quedou lá. vamos mostrar a Shakina Barreiros porque, Shakina, tens que ver o que vamos facer nós, o equipo gris por ti, non? Sí. Estefanía Colmeiro, contalle, porque elas están facendo o biscoito, e ti xa tes aquí avanzado o biscoito e agora estás poñendo que? Isto é a crema do matcha. Efectivamente. Oh, pues conte, Mira, conte. o resultado. É verde. Mas eu pedi un pudín. Bueno, o pudín sale do biscoito. Shakina. Bueno, Non? A E ver. como faço o pudín logo? Non faço biscoito? ovos batidos, Aquí hai un moitos pouco de ovos. leite. Pero escoita, ti dedícate ao acordeón. Bueno, a ver. Shakina, ten fe. Contalle ti, Ro, contalle ti o teu, porque creo que non lle pinto moi A ver se che vámonos. presta máis la nosa. Mira, este é de chocolate, que te dixeches no vídeo, chocolate. Sí, Algo eu dixeches. gosto moito de chocolate. Gostas do chocolate? Pois leva chocolate no Bolo bizcocho, de chocolate. chocolate dentro, chocolate fora, leva amorodos, confitura de amorodos, e despois vai E con aí? unha decoración moi especial aí. Como ve la cousa? Tamén eu quería un molotov. O que é? Pero, Molotov. a ver, Aquí o que pedi, aquí do que pedi, Shakina. aquí do que pedi non hai casi nada. Sabes que ante o vicio de pedir... Vamos a ver, a ver. de non dar. Claro. Sabes que ante o vicio de pedir... Boa pinta ten, xeira ben. Hai a ver de non... Viax a Portugal. Bueno, Shakina, pois Mándate, entón, mira, mándate, vai-te mándate, sentar un pouco, Sí. vas a recendendo a ver se vai cambiando o pensamento e che empeza a entrar un pouco de antuxo veña, por ti estas pa Deus. receitas. Pareceche? Sí, sí. Veña, ao asento, un aplauso para a nosa Shakina. Señoras e señores, hoxe celebramos as 1001 voltas ao prato e para facelo xuntámonos ao redor destas cociñas desbordando amor, humor e sabor. Cando empezamos hai 4 anos pensábamos que isto sería unha aventura de verán, pero a tele dá moitas voltas e o vosso cariño cambiou as nosas vidas. Nestas 1000 tardes cociñamos todo o que nos pedistes e tamén o que non pediu ninguén. Pero viñamos cheos de ideas e esa é parte do noso encanto, creo. E sí, tanto vos gustamos que enfornamos un libro que ten tanto éxito como as rosquillas do día da festa. E por todo isto hoxe queremos agasallarvos dúas super tortas que vos dean ideas para bodas, bautizos e comunións desta primavera-verán. Escribídenos a @voltascoprato e apostade polo voso equipo favorito. Somos máis de 20.000 en redes e gustanos que fagades moito ruido sempre con todos nós. Gracias por estar todas as tardes do ano aí aturándonos, porque nós a verdade é que somos moi felices con todos e todas vós. Vamos co equipo gris. Veña, vamos alá. Bueno, ¿Qué eu pasa? teño o amado case listo. O troco de... Non me, nin Se caso. podes apurar, que quedan 7 minutos de programa. O truco do amoado, o leite quente, O leite susto aquí? no final. Oh. Leite quente, susto no final é o que lle dá ese toquiño para Susto este no final. biscoito, vale? Amoado remexemos, homoxenizamos, verquemos... Remexemos, homoxenizamos, dixeches. Remexemos. Non, pero gustoume. Remexemos e homoxenizamos. Hoxe, na televisión de Galicia. Vale. Verquemos no molde e levamos ao forno.
50 minutiños ben, entre 50 minutos, unha hora, a 170 grados. Vai a ir pouquiño a pouco. Isto, se a ti se che dá por facer como este merche, que te levantas un domingo e non tens nada que facer e dis vou facer biscoitos e posta a facer 70. Sí. Porque é así. Ti isto poderíalo meter no congelador? Sí. Unha vez feito? Ah, sí? Sí. Esperas que arrefríe, despois no congelador, e xa está. Bueno, amado, eu creo que vou a ir a Asunto Fani, porque dame a impresión de que igual un poquinho de axuda para en 7 minutos ter unha torta. Pois mira, ti marchas, non? Sí. Pois dille a Rocío se queres seguir ela co programa. Dille, Rocío. Rocío, queres seguir ti un poquinho co programa? Eu encantadísima, encantadísima, porque estou aquí esperando por falar. Estamos aquí. A ver, Xulio, como Estamos vas? esperando por vos toda a tarde. Bueno, mira como vai a nosa mermelada de fresa. moi Non ben. vamos triturar ni nada, vamos deixar que coza Ata que se desfaga a soliña, non? Eso é. E agora vou te explicar como fixemos o almibre para mollar ese Para biscoito mollar de chocolate que xa ten unha pintaza, mira. Agua e azucre, que xa é básico para o almibre. E mira, agora vamos a aromatizar con cardamomo. Pero podes usar o que queiras, non? Podemos o que máis nos guste. Un poquinho de anís estrelado, un par de tonas de laranxa e canela. Entón, Moi agora ben. que se E canto trata? tempo ten que estar aí? Ata que reduza un poquinho, que reduza un 20% aproximadamente, para que nos quede así algo untuoso para poder Só estar. notas coa culler, tá ben? Eso é, mira, este é a ganás que fixemos para a cobertura de arriba. Vale, que E chega para esa torta? No, home, no, isto é algo simbólico. É algo simbólico. Ti, para pasar a vida cun xenio, non crees na magia. Poucas veces a min. Falta má lámpara, está aí. Bueno, mira, a outra ganaxa que montamos que vai dentro da torta, Sánchez, da torta Sánchez. Sí. Torta Sánchez. Torta Sánchez. Jaime. No. Bueno, igual. A que vai dentro da torta. Ah, eso sí. Porque nuestro amor es una esmeralda que un ladrón robó. Sí, desesperada. Bueno, o tema. Almibrato. Bueno, este vamos a deixar a temperatura ambiente tapadiño con film. Ay, que me fume. Para que mañá, pero mira que ben ule, eh? Sí, Este sí, cheira a oriente, está mira, moi cheira ben. a especies, Sí. cheira moi ben. Entón, mira, esta deixamos a temperatura ambiente e a outra, que non sei se o dixen antes, temos que deixala na nevera para poderla montar o día seguinte, vale? Moi ben. Ten que estar moi fría esta temperatura ambiente para que nos quede con esa textura, mira, que está cremosiña, que está montando Ímolo eles aí. ver? Vamos para allí, sí. Eu estou vou apagar Vide xa comigo, porque vide comigo. só estamos agora. Que aquí xa está a cousa moi avanzada. Aquí liámola. Que tal, ¿no? cañotas? A ver como No, ides. Ai, aquí- mi madriña. Aquí liámola. Ui, Como ves? A ver, como ides? peinámola. Están moi Sí, sí, sí. concentrados. Ai, Creo que Xoan están moi concentrados. Que che fai falta? Está a cousa avanzada. Montamos os biscoitos, recordamos se alguén se acaba de incorporar, montamos os biscoitos, enchoupámonos tamén no almibre ese que ensinou ahora Xulio, e fomos intercalando cada capa de biscoito con a crema de chocolate e despois coa mermelada de morodos que fixemos agora. E aquí temos o resultado, cubrímolo coa ganache de chocolate, é un espectáculo. Ea. Este chocolate marea. Como ves? No, cañatas? vexo que están dous mirando e unha traballando. Sí, no, estamos de xefes de obra. Pero así é como a mesma, cañotas. Non sei Xaquina Barreiros, que está aí sentada no medio público, Xaquina Barreiros, se ten algunha opinión, se nos pode dicir algo ao respecto do que está a ver. Ai, estou sorprendida. Mira esta. Espera, Xaquina, espera un segundo. Para. Estades de prendendo lume? Xa está. É que aquí tivemos un problema, que lle damos un lume a Merchi. E Merchi non se leva moi ben con lume, entón prendeulle lume á tarta. No, estaba todo pensado. É así. É así? É así, cañón. Vale. Como se nota que non sabes facer tortas? Xaquina Barreiros, contame, cal che pinte mellor? Cal crees ti que vai estar máis boa? A ver, eu estou moito sorprendida. É unha sorpresa todo. Está moito bon. Eses bolos pon a boda. Pero, Eu, claro, agora fico calado. Fódase. Xaquina, pero que és máis? De chocolate ou de crema pasteleira de matcha? Eu sao de todo, xa se me nota. E como Non hai vai facer problema. Xaquina para levar estas dúas tortas para Portugal? Portugal, Se as tens que baixar pola P9, pobre de ti, Podo. Vanche cobrar por levalas. Na P9. Non. Mira, Xaquina, que aquí están poniendo pétalos de flores escarchadas. Explícalle, Vamos agora con explícalle. Xaquina. Mide para aquí que isto está interesante. Mide para aquí que está. Pero a ver, contádeme, ¿esto qué é? Explícalle, A ver, son pétalos de rosa, mira, pétalos normais que están lavadiños, mollámoslos en clara de ovo
azúcar por riba e despois no forno a 30 grados, unha hora máis ou menos, hasta que estén duros. E aguantan así, mira, unha semana. Iso podese comer? Claro, son para comer. Riquísimos, Para probos. comer? Come, Ya verás, come. Come aí, unha flor para outra flor. É azúcar, E que eres, capullo? Mal non está. Que tamén, oye, Pero sabe a azúcar, claro. pode ser en capullo que é máis tenra. Isto xa lo digo. Moi Hai ben. que aprender, hai que O que aprender. dixo, unha flor para outra flor. Elegante la palabra. A ver, xa vistes moito tempo ese, eh? Deixa de ver un pouco a do equipo Sí, gris. aquel é unha Vete por aquí, torta vete por rosa. aquí. Mira, a ver. Rematada a tempo. Merchi, ponte aquí para que se che vexa ben na casa. Estaba mirando a todas, estaba disfrutando. Estaba disfrutando Merchi Rodal vendo esta creación, este espectáculo da natureza, esta cousa tan bonita, eh? Como gaña o merengue así cando queimas, verdad? Sí. Macedonia. Ti vai pa teu lado. Estou con Pa teu curiosidade. lado. O sea, todo esto é gracias ao merengue. Exactamente. Digo, que lle fixeste a toda? A froita toda está en cru? Ou fixestes ya algo a froita? En cru, pero bueno. Leva unha nevarada de Por azúcar riba. moído Azúcar. e un toquiño de lima. Mira, Ten un problema que Non será de... están empezando a caer así, as froitas. Estaba pensado para que caíra en Xa. directo. É unha deconstrucción. Deconstrucción. Non, é que... Se alguén ten boda, bautizo, comunión, tes un cativo, unha cativa, un adolescente, ou te vas casar ti, podes chamar ao 664-483419 e contratar os maravillosos servicios, pero non sabemos canto de profesionais do equipo gris do A Voltas co Prato para o que pido un fortísimo aplauso, para elas. E tamén podedes gañar 50 euriños se acertades a nosa pregunta de concurso, que é cantos programas celebramos hoxe no A Voltas co Prato? 1000. Aí está. 50 euriños por contestar 1000 programas. 1000, só tens que dicir 1000, ti mira, que concurso da televisión, de calquera televisión, vos dá 50 euros así pola cara? Tan fácil. Ningún. Tiene que ser decir 50 Mira, e eu levar creo, 1000. ahora que estamos aquí todos, igual hai que mandar tamén un saúdo a dos compañeiros que Bueno. están detrás das cámaras facendo este maravilloso programa, ou Si, que? como a quen? Pois, por exemplo, todo o equipo técnico e a dirección do programa Inés e Gloria, que están aí. Un aplauso para elas dúas e desde para o todo o principio. equipo. Sí. E que queremos moito, gracias. Gracias ás dúas e a todo o equipo técnico que nos axuda sempre moitísimo e que fai que isto salga adiante. Nós estamos, verdad, Ro? Encantados Estamos de estar, encantados, de é estar unha aquí. maravilla. Mua. Isto para Que? vos. Que facemos coa convidada? Como vai o sistema? A convidada que? A convidada está que rebule no asento. Bueno, Vamos por ela. Esto veuse. Vamos por ela. Imos por Esta ela. fantasía veuse. Sí, te queda aí, Xulio. Veña, Xulio. Traemos ahora, traemos ahora. Cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de Eu mamar. pongo arriba e tú alto, o qué? Bueno. Como me lo conto, Shakina? Muito difícil. Joaquina Barreis, como é que está você? Eu muito bem, muito bem. Estou algo preocupada. Por quê? Porque sim, porque não sei qual decidir para agora. Ti para ser do lado de Portugal A não ver. falas nada, é? Eu falo o que posso. Sim, sim. Porque se lle está contagiando o acento. Que ten Ah. bo aí, está se lle contagiando o galego. Sim. A ver, cal Só che um pouco da raia aí. cal che chista máis? A priori, chocolate, o merengue. Ei, anda a cousa anda aí algo fodida porque Vai estar... gosto dos dous, agora não sei o que fazer. Ai, Sí. pois... Mira, estánse vendo na pantalla as dúas receitas, as dúas tortas e aquí na telas aí. Eu suspiro, gosto muito dele. Suspiro é um merengue. O suspiro é o merengue. Sim, suspiro, sim. É de chocolate também. Come-se cos Eu ollos. creio que vai decidir o biscoito. Facemos unha enquisa no Sí. público. Veña, dai. Moi ben. A ver, quen pense que vai gañar a torta Sánchez de chocolate, que levante a man, por favor. A ver, público, que levanta a mão, quen pensa que de chocolate está máis boa? A ver, Bueno, é moita xente, os rapaces, Temos moita os rapaces non xente. valen, os rapaces non valen. Os rapaces, mi má, halles que dar de probar, sí. E quen cree que vai estar máis boa a de merengue e crema de temacha que levanta a mão? Eu creo que hai xente que está E os votando rapaces doble. levanta a mão, vos tedes que levantar nas dúas, Xa votei. para probar as dúas. Entendes? Levantad a mão agora, levantad a mão. Aí está, moi ben. Vale, bastante igualado, eh? A xente bastante igualada, sí. Non sei eu que é o que pasará. Vamos para lá. Shakina, Veña. tócache, vai Tira adiante, para vai eso, adiante. Por favor, Yasmín. Aí vamos. Shakira. Quédate aquí no medio con nós.
menudo cuadro. Agora sí, parece que estamos a última cea aquí, ¿eh? Ahora vou me meter aquí. Plaf, aquí no medio. Bueno, cortamos entón. A ver. Prove. A ver, Shakina. Equipo laranxa. Vamos alá. Teiriña, eh? A ver. Lembramos, chocolate, recheo de Chocolate. biscoito de chocolate. Isto vale para unha boda, para un bautizo, para unha comunión, para un comunión. aniversario. Bueno, vamos a ver o que sae. Con amorodo. Un collo por arriba. Chan, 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 chan. Núñez Balseiro, Núñez Balseiro, está. Oye, un par de pétalos. É unha Bastante fresiña. impresionante, temos que dicir. Bastante fresas, impresionante, Shakina? Equipo laranxa. Shakina, gustan as fresas? Sí, sí, eu amorado, eu gosto moito deles. Bótalle outro, bótalle outro. Outro. Amorado. Você é sempre de dous. Sí, sí, sempre dous. Logo aí vai. Aí está. Moi ben. Ole, con dous amorodos, que rico. Pois, Que fago? Podo ir xa catando este... Pero segundo que corta este, se fame, por favor, un pouco de respeto. pedimos pedir un aplauso. Pedimos un aplauso para a Torta Sánchez. Aplauso. Torta desesperada. E agora chegou o momento de ver a torta de... Como se chamaba? Non se torcía, non me acordo. La Raz. Ah, é verdad, torta Larraz. Vamos ver a torta, vamos cortar a torta Larraz. Uf, que nervios, Estás nerviosa, Fanny? Eu, bueno. Está moi bonita, pero ten pinta de que o pode facer como as tortas de Begoña Vázquez que fan así. Só foi unha vez. Bodas, bautizos, comunións, aplauso para este corte de Estefanía Colmeiro. Sí, millor. Millor tumbada, sí. Fíjate moita altura. Vale. Oi, que guai, que bo aspecto, que boa pinta. Vamos a deixar aquí, sí, a Shakina Barreiras. Señora Shakina Barreiras, chegada do norte de Portugal, de Vila Praia de Áncora, tes a honra de poder probar. Cando queiras. Que non sei como empezar. Pola que queiras, Que bolo. Mientras tanto, pregunta de concurso. Cantos programas celebramos hoxe no A Voltas co Prato? ¡Mil! ¡Su! moitos máis. Venga, chavales. Chamade. Que? Moito Está boa. boa? Está boa? Sí. Veña, vamos, colle a chamada. Imos a Coruña, Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Santiago. Polo Santiago de aniversario, Coruña, polos estás aí ou non programas. estás? Santiago non está. Sí, sí, que estou aquí presente. Santiago, estás nos escoitando? Sí, sí, perfecto, con media de junta, pero ben. Aí estás. Que tal, como estás, Santiago? Ben, encantado de escutarvos e de saborear o que estades cociñando. Bueno, terías que estar aquí para saborear, pero está ben, o sea... Pois sí, eso foi unha falta de detalle, pero prometo que na próxima estarei. Vale. Pois veña, por 50 euriños, Santiago, dinos cantos programas celebramos hoxe no Voltas co Prato. Foi 1000 programas. Moi ben, un aplauso para Santiago da Coruña, que leva... E parabéns por ele, que sean outros cantos. Ojalá. Mira, antes de marchar, ti tes algunha preferencia por algunha das dúas tortas? Chocolate, merengue? Pois eu mitad de cada unha. Chámalle pan. Bueno, é que hai. Bueno, un bico enorme, moitísimas grazas por chamar e agardamos que celebres con nós os 2000, vale? Estarei presente, se non hai novedade aquí, conto con vosotros. Ole, un bico grande, gracias, parabéns. Unha aperta, boa tarde. Por 50 eurillos, hasta luego, chao. Bueno, pois antes de que nos dé a decisión final, Shakina Barreiros, perdón, eu quería darvos as grazas a todos por compartir estes 1000 programas, a todo o público que nos acompaña aquí e todas as tardes, que sempre hai xente que é maravilloso, aos cociñeiros, parabéns ao equipo gris, ao equipo laranxa, que viñeron desde o primeiro momento que se dixo neste programa, que queríamos cociñar con todos. Non hai ninguén que dixera, non podo. É máis, hai xente aquí que ten que ir traballar salindo escopeteada. E veu porque quería estar con nós. Así que, gracias, de verdade, de corazón, un aplauso para vos, porque sois que máis me dan. Outro para vos. Bueno, para iso... Outro para vos, claro. Porque, aparte que nós vos temos que aguantar, tamén a vos toca aguantarnos a nós. Levamos 1000. Eu estou con Santiago, que hai que ir polos 2000. Hai que ir. Hai que ir polos 2000. Ahora cambianos a hora. Temos cambio de hora a partir do luns. Vamos aos 8:15 antes de telexornal. Non hai máis cadeas que a TVG, vale? Non hai máis. Aquí non hai interés tampouco. Isto xa é... Tampouco é demanda nin interés. Non vale. Non, é que non hai. Que hai?
Nada. Bueno, E gracias. agora sí, un equipo, collémonos armados, veña. Quen gaña? Dalle aí, falla a pregunta, Rocío. A ver. Muy difícil. Espera. Vai fazer a pregunta oficial. Xaquina Barreiros. Curmá de Quim Barreiros. Por parte de pai. Por parte de pai. Prima irmã. De praia. De Vila Praia. De Áncora. Áncora. Quen gaña o programa 1000 do A Voltas co Prato, o equipo laranxa ou o equipo gris? Muito difícil. Muito difícil. Muito complicado. Poderia ser calquera dos dous, levaría os dous para casa. Mais hoxe é un programa moito especial. E hoxe gañan os dous equipos, laranxa e gris. Esto non sabíades. Vale, vente para aquí, vente para aquí. Vale, nos marchamos, non? Compañeiro, moitas gracias. Señores, foi un auténtico placer. O luns ás 8:15, de verdade, non nos fallen. Vamos ás 8:15 que nos ascenden, Ascéndenos. Rocío, gracias. Gracias a ti. Gracias a ti. Bo fin de grande. semana. Chao, Sigan chao. cociñando con amor, sabor e humor. Chao, chao. Queremos vos. E a cabrita é minha, a cabritinha gosta de voar.